España e tamén Galicia vive onte, como sabe, unha xornada de folga xeral para protestar pola reforma laboral aprobada polo goberno de Mariano Rajoy. Unha reforma que con todo semella que vai seguir adiante, atendendo ás palabras de varios membros do Executivo Central. Onte mesmo, a ministra de Traballo, Fátima Báñez, foi a última en sumarse a esas declaracións. Como acostuma acontecer en todas as folgas, a de onte foi un éxito ou un fracaso, dependendo de quen a avalíe. Os sindicatos fixan o seguimento en preto do 80%, mentres que a patronal fala de tan só un 15%. Con este asunto, que marcou a actualidade das últimas horas, abrimos o faladoiro político de hoxe. Contamos con Pablo García polo PSDG, moi bons días. Hola, moi bons días. Ana Pontón polo Bloque Nacionalista Galego, moi bons días. Bo día. Antonio Rodríguez Miranda polo PPDG, moi bons días. Hola, que tal? Bo día. A primeira cuestión é unha valoración, imos con brevidade un pequeno titular e despois desenvolvémoslo. Bueno, pois eu creo que Galiza liderou a oposición a esta reforma laboral. Houbo un seguimento moi importante da folga e tamén unha marea humana de galegos e galegas que saíron ás rúas nas manifestacións. Fálase de medio millón de persoas no conxunto das movilizacións que se convocaron reclamando a retirada desta reforma laboral, pero tamén outro tipo de políticas e outro modelo frente a esta crise. En titular, Pablo. Bueno, eu sin entrar na guerra de cifras, no que, como se decía no titular, cada un dá as súas e por lo tanto, eu creo que cada vez que cidadán que onte saíra na súa cidade, que saíra non sei que, ten a sensación e ten o barómetro, o termómetro perfecto de como foi a xornada. Eu creo que foi un seguimento masivo e por suposto, un seguimento masivo en canto a folga, pero sobre todo, e quero incidir neso, en canto a movilización, as manifestacións, realmente todos aqueles que temos ido xa a algunhas manifestacións, sabemos calcular perfectamente cando hai unha manifestación con moita xente e ademais cando a xente de algún xeito nesa manifestación quere expresar esa repulsa contundente á reforma. Antonio, tamén con brevidade. Pois mire, eu diría que a folga de onte foi unha folga pouco xeral e moi política. Onte víanse precisamente nas cabezas das manifestacións as persoas que son responsables de que hoxe en España haya máis de 5 millóns de parados e que nos últimos anos se provocaran máis de 3 millóns de despidos. Eu lamento que esas persoas que encabezaban as manifestacións, nomeadamente do Partido Socialista, e que estaban acompañadas porque durante ese tempo que eran as organizacións sindicales, pois tímidamente fixeron outra folga no ano 2010 pola que pediron perdón ao Partido Socialista mesmo por ter ya convocado, pois non se deran a volta de cara a todas as persoas que iban detrás e lle deran unha explicación de por que efectivamente estamos nesa situación e todas esas persoas tiñen que estar ali. Ana. Bueno, a mí pareceme que intentar criminalizar unha folga ou intentar criminalizar a política pois é unha mostra de debilidade do Partido Popular. Ten que ser unha folga política porque efectivamente estamos ante unha decisión política, ante un decreto que o que ven é a supoñer un dos ataques máis importantes aos dereitos laborais na nosa historia e porque ademais eu insisto en que creo que esta reforma que plantea o Partido Popular é unha reforma que non ten legitimidade democrática. O PP en campaña electoral decía que non iba a abaratar o despedimento. Sin embargo, fai unha reforma que na práctica o que fai é abaratar o despedimento e deixar absolutamente desprotegidos ao conxunto dos traballadores e das traballadoras. Onte houbo unha marea humana, e insisto, en Galiza con unha importancia moi relevante no conxunto do Estado que lle dixo que non a esa reforma laboral. A obriga de calquer goberno democrático é escoitar ao pobo e o Partido Popular négase a escoitar a voz dos cidadáns. Pareceme grave porque ademais o Partido Popular pois debería de ser consciente de que esta reforma vai a xerar máis desemprego. Coñecemos os datos pois das previsións que fai o actual goberno do PP para este ano 2012 e é un incremento alarmante do paro. Nos creemos que se pensara realmente nos parados non se iría a reformas no ámbito laboral que só facilitan o despido. Se se pensara nos parados iríase a reformas no ámbito económico que son as que hai que adoptar porque esta crise e os problemas que ten Galiza ou os problemas que hai no Estado español non teñen que ver cos custes laborais, senón cun modelo económico que Partido Popular e Partido Socialista comparten. Pablo. Bueno, eu respecto a si o Partido Socialista asistiu ante a folga, eu creo que eso non é o que lle debe preocupar ao Partido Popular, nin é o que lle preocupa no fondo ao Partido Popular, e tanto a señor Rajoy como tamén, e eu quero tamén incidir neso, o que lle teve que preocupar ao señor Feijóo. O problema non é se formos 3 ou 4 dirixentes do Partido Socialista ás manifestacións, por certo, que non encabezamos, ni moitísimo menos como non corresponde,
O problema, ou onde ten o problema o Partido Popular, é que realmente onte se demostrou que a xente percibeu claramente que esta reforma laboral o que lle fai é recortar todos aqueles dereitos que non eran cuestión de fai uns anos, polo que xeracións e xeracións de xente loitaron para consolidalos. E tamén, como decía a compañera Ana, sobre todo que non acaban de entender toda esa xente é para qué. Porque o verdadeiro problema non ser, nin siquiera os empresarios, e falando cos empresarios, non os representantes ou algúns representantes, senón os empresarios, recoñecen que o problema que teñen os empresarios é a falta de crédito, non é o que lle costa despedir a eses traballadores, non é a solución que sexa máis barato poder despedir os traballadores, porque os empresarios o que necesitan son outro tipo de medidas para desenvolver a actividade, e para reactivar a economía non é nada bo, e iso non sei como o Partido Popular non o ve, que todos teñamos a sensación de que se antes nos costaba, ou a empresa lle vai costar 50 ou 60.000 euros despedirnos, hoxe, se lle costa só 10 ou 12, teñamos máis gañas de consumir e máis gañas de gastar. Mire, que alguén discuta a legitimidade democrática nun goberno que conseguiu nas urnas unha maioría absoluta só pode prever pois dunha esquerda completamente radical que pretende, non é radical, que pretende gañar na rúa o que non gañou nas urnas. Esa é a realidade. Por lo tanto, esta reforma hoxe estáse tramitando no Congreso dos Diputados. Eu creo que ambas formacións políticas no Congreso dos Diputados teñen representantes que poden presentar alternativas a esta reforma do goberno. O que si é certo é que esta reforma do goberno incide naqueles aspectos que todos estamos de acordo en que é o problema que ten o noso sistema laboral. Digo isto porque esta reforma incide nos mesmos aspectos que a reforma que fixeron no seu momento o goberno Zapatero, é dicir, influye no aspecto de falta de flexibilidade dentro das empresas, de rigidez extrema por parte das negociacións colectivas, de falta de eficacia na recolocación dos traballadores por parte dos servicios públicos de emprego e alta temporalidade. Influye en esos aspectos. Pretendía influir a reforma do señor Zapatero no ano 2010 e incluye esta reforma. Evidentemente, este goberno ten que aplicar outras medidas e outras recetas distintas, porque está claro que aquelas non resultaron factibles. Por lo tanto, as forzas políticas teñen posibilidade de presentar alternativas, sí, porque no Congreso dos Diputados se está tramitando mediante lei, por lo tanto están completamente legitimadas e desde logo o goberno está aberto a todo tipo de diálogo. Agora ben, esta reforma é unha reforma máis que ven acompañada de outras, como foi a reforma financeira, esa reforma financeira que ten como finalidade precisamente trasladar liquidez ás empresas, porque elas son as que xeneran os postos de traballo. Mira, esta reforma xa tuvo efectos positivos. Por que os tuvo? Porque xa se firmaron máis de 10.000 contratos de traballo. Por certo, o 54% a persoas novas, a mocidade, contratos fixos, estables, que a mitad sean para a mocidade, creo que é un dato tremendamente positivo. Fixos, sí, fixos, efectivamente. Por que positivo? Porque a mocidade hoxe ten un 50% de desemprego a nivel de todo o Estado. E que a mitad dos traballos vayan destinados a eles, eu creo que é un dato tremendamente positivo. Creo que é moi grave que unha formación política que hai 2 meses se presentou a unhas eleccións, se dixo que nunca iba a baratar o despedimento, 2 meses despois faga unha reforma que vai na dirección contraria, porque creo que eso chamase mentir, enganar a xente, que foi o que fixo o Partido Popular en campaña. Eu estou de acordo cunha cousa de todas formas co que acaba de decir o representante do PP. Esta reforma incide nos mesmo que a reforma que fixo no ano 2010 o goberno do señor Zapatero. Incide no mesmo erro. É unha reforma pensada únicamente para despedir e desde logo o problema da crise económica non se vai a solucionar por esa vía. A evidencia máis clara é que con un mercado, digamos, coa mesma legislación laboral, no Estado español creouse emprego, destruíuse emprego, hai territorios que teñen, como pode ser Euskadi, unha taxa de paro do 11%. O problema que ten o noso país non son as condicións laborais, porque máis, cando falamos de Galiza, o que temos é un país que ten os salarios máis baixos de todo o Estado, o mercado laboral máis precarizado, e se as condicións laborais tiveran algo que ver co desenvolvemento económico, Galiza, desde logo, tería que ser a panacea da industrialización, e esa non é a realidade que temos. Por lo tanto, eu creo que o Partido Popular debería de rectificar, debería de escoitar e debería de retirar esta reforma. E se se quere reactivar a economía, apóllese a creación dunha banca pública, apóllese os nosos sectores productivos, apóllese realmente o que xera emprego, porque esta é unha reforma que vai empobrecer cada vez máis a sociedade e que arrasa con dereitos que levou moito tempo a conseguir.
Eu creo que todos os traballadores son unha gran meirande dos traballadores e por eso onte acudiron masivamente a manifestacións, as movilizacións que había, o teñen clarísimo máis alado que cada un de nós aquí digamos. Eu creo que hoxe todo o mundo na empresa, ou unha gran maioría da xente, na empresa sabía máis ou menos o que lle iba a costar ou o que lle podía costar e por desgracia, claro, todos o estamos vivindo, a persona do lado, o compañeiro, o familiar que o acaban de despedir. E sabía perfectamente o que lle tiña o que lle correspondía de indemnización e o que agora, e non a simple gestoría ou indo a falar simplemente coa empresa, lle vai a costar despedir a empresa. Por lo tanto, máis alado que digo aquí o señor Miranda ou que diga eu, que vale de ben pouco, todo o mundo ten claro que con esta reforma el perdeu de dereitos e, polo tanto, ten o despido moito máis fácil e, polo tanto, o empresario só ten que pensar moitísimo menos se quere despedilo ou non. Falaba dun dato de que se contrataran a non sei cantos xóvenes. Non vou a discutir o dato, que me parece exagerado. Non olvidemos, con esta reforma laboral, hasta os 30 anos todos podemos ter un contrato de formación sucesivo. E, polo tanto, si se dan eses casos, e incluso lle acepto un número de casos, o que será é que acaban de despedir o pai e contrataron o fillo moito máis barato, pagándolle moito menos, e ainda por cima con un contrato de formación. Mire, esta reforma o que incide precisamente e o que trata de evitar é o despido. Esta reforma o que pretende é que o despido sea o último recurso. Facendo máis barato. Por eso, perdóneme, porque precisamente o que trata é que nas empresas tiñan que ir ao despido cando xa non hai outro remedio. Dá mecanismos para non ter que chegar ao despido, cousa que antes evidentemente non era posible, como é a posibilidade dos descolgues dos convenios de tipo sectorial. Si é certo que efectivamente esta reforma o que lle quita é capacidade ou poder aos sindicatos, eso si é certo, efectivamente, e permite a flexibilidade dentro da propia empresa e flexibiliza tamén a negociación colectiva. Perdone, eu a vostedes respeteinos, a vostedes un pouco respetuosos. Mire, eu creo que hai unha realidade tallante hoxe. Onte había unha folga xeral e nese momento había un goberno galego que ten perfectamente claro que é o que ten que facer. Estaba aprobando un plan de emprego destinado a máis de 40.000 personas en Galicia e destinado fundamentalmente a aqueles concellos onde haya máis de 500 traballadores. Iso é o que estaba facendo o goberno galego, aplicando precisamente esta reforma laboral, porque esta reforma aporta unha flexibilidade nas relacións laborales. Vostedes só pensan que aquí en Galicia, nomeadamente, en todo o territorio que existen multinacionales, grandes empresas, fai pouco escoitamos vostedes no Parlamento, en cuanto haxa explotadores e explotados, pero mire, que a loita do proletariado é de outra época, vivimos noutra sociedade distinta, estamos no século XXI, en España o 90% dos traballadores, son de pequenas e medianas empresas, son de autónomos, onde perdeuse neste país 1.000 millóns de euros, cada autónomo que lle obrigaron a pechar a súa porta, e viuse nas imaxes deste medio como se lle obrigaba a pechar a porta timidamente, perdeu máis de 350 euros. Un país pode se permitir eso. Esos son os grandes perjudicados. Imos aproveitar que se acabamos e vostedes tiñen que reflexionar, señores do Partido Socialista. A realidade que temos hoxe depende de vostedes. Estuveron gobernando e vostedes saliron á rúa en contra de unha reforma. O señor Feijóo non estuvo gobernando. O Partido Socialista estuvo gobernando. O señor Feijóo non leva 3 anos gobernando. Perdón, esta reforma que é contra o señor Feijóo ou contra a reforma laboral? Porque se é contra a reforma laboral non será culpa do señor Feijóo. Aproveitando que sacaba vostede ese tema, imos cambiar de tema, que nos 3 minutos as contas son fáciles de votar. Quen non fixo folga onte precisamente foi o goberno que celebrou o seu habitual Consello dos Xoves. Entre as medidas que aprobou está unha partida de 30 millóns de euros para proxectos de emprego en concellos nos que haxa máis de 500 parados. O goberno espera chegar a 40.000 persoas. En ese Consello tamén se aprobou a reforma da Risga, facéndoa compatible coas rendas obtidas a través de traballos eventuais ata un máximo de 865 euros ao mes. Como digo, temos 3 minutos, unha valoración breve de cada un de vostedes. Eu creo que ese plan é unha mostra de que ao goberno do Partido Popular en Galiza xa lle empeza a fallar até o gabinete de propaganda, porque é un plan meramente propagandístico, que non ten ningún tipo de credibilidade, que nos digan que con 55 euros ao mes se crea emprego, creo que é unha burla para as máis de 274.000 persoas que hai no paro no noso país. Isto non é máis que o plan de cooperación local que se fai todos os anos cos concellos, disfrazado e nomeado de outra forma. Paréceme, desde logo, que é unha mostra máis da incapacidade e de que temos un goberno na Xunta que non ten pulso político e, desde logo, que mira cunha frivolidade pasmosa a realidade tan dura que están vivindo moitas persoas no noso país. Pablo.
Pois eu creo que é unha tremenda falta de respeto a toda a xente que onte precisamente foi ás manifestacións e unha tremenda falta de respeto sobre todo a todos os parados que ven facendo o señor Feijóo desde fai 3 anos. É dicir, que onte precisamente, o día da folga, o señor Feijóo, unha vez máis, e volvemos ao argumento de antes, non porque salga na televisión nunha roda de prensa e diga unha cousa, esa cousa existe. Simplemente ele o dice e sale na televisión, pero non existe. Que nos veña a envolver todos aqueles programas que xa viñan funcionando desde sempre, aínda por encima, cando lle recortou ano tras ano en todos os exercicios cantidades inxentes de diñeiro, os 30 millóns dos que el fala son o que teñen de menos esos programas con respecto, por exemplo, do ano 2009, e que nos veña a vender todo eso, que o envolva eses 4 programas que sempre existiron e que, repito, desde que goberna o señor Feijóo teñen a mitad de fondos e dicir que hai un plan que aínda por encima, se facemos as contas, nos tocaría a que o que se vai dar é 55 euros a cada posto de traballo, é absolutamente unha falta de respeto a todos os cidadáns e, sobre todo, aqueles que non teñen emprego. Ten 50 segundos, Santo. Pois mire, eu creo que este plan de empleo preséntase dun xeito serio, porque precisamente busca criterios obxectivos, busca ir centrado en 40.000 personas e dícese como, dícese pois para aqueles concellos que serán de alta prioridade os que teñan máis de 2.000 desempregados, serán de alta prioridade aqueles que teñan máis de 1.000 e ata máis de 500 prioridade tamén. É dicir, vai destinado a que recuperen o seu posto de traballo ou manteñan o seu posto de traballo. Eu non sei se isto a vostedes lle parece mal, o mellor preferían distribuílo con outros criterios, non vendo para nada o número de desempregados que había en cada concello. Por certo, vostedes tiñan pedido no Parlamento este tipo de criterios. Ahora non lle vale, claro. A diferencia deste goberno é que vostedes, cando gobernaban, o que facían é convocar un plan de empleo, contratar a 4.000 personas xusto antes das eleccións para limpar cunetas. Esa é a diferencia entre este goberno que marca o reparto de fondos con criterios obxectivos de máis desempregados e o seu. E segundo, creo que outra medida que se tomou en materia de risga é fundamental, porque permite cobrar a risga ás persoas que non teñen recursos e poder ir facendo traballos que complementen a súa renta sin perder este tipo de axuda pública. Antonio, Ana, Pablo, moitas grazas por estar aquí un venres máis no Faladoiro dos días. Bo día. Bo día.